Moi boas noites a todos e a todas. Imos comezar este acto, esta palestra, na que é unha palestra que ten unha orixe de mobilidade. Comezou na cidade da Coruña, onde o amigo e compañero San Pedro, Francisco San Pedro, non puidera vir, e entón comprometéramonos daquela na UDC en traela a Vigo. E aquí estamos con todos vós para traer unha mesa redonda, unha palestra na que imos intentar reflexionar sobre as consecuencias que ten para a sociedade a digitalización, a robotización da nosa vida. Entón, antes de comezar, sempre de agradecidos agradecer, e entón temos que agradecer a Francisco San Pedro a xestión realizadas para que estarmos hoxe aquí, a librería Cartabón, e tamén temos que agradecer a unha persoa que non pode estar aquí, que sería Irene Tomé, que as obrigas laborais, precisamente unha das críticas que imos facer é iso, non? De que coa digitalización parece que sempre temos que estar disponibles ás 24 horas do día para calquera cousa, e hoxe pois o traballo obriga a Irene Tomé a estar na cidade da Coruña e non pode estar hoxe aquí, como sería o seu desexo, ademais, porque a idea inicial, todo hai que dicilo, pois vendela deste capítulo, fragmento que imos ver de 5 minutos do capítulo 1, caída en picado, da serie que é unha serie Black Mirror que nos fai reflexionar un pouco sobre os avances, non? O aquilo que vamos ver aquí parecenos que é o mellor ciencia ficción, que é futurible, pero no fondo está acontecendo no día a día, que é sobre unha ferramenta digital chamada People, que imos ver en precisamente 5 minutiños. Non temos, houve un malentendido comunicativo porque pensábamos que con traer o ordenador chegaría, pero resulta que non, había que traer o proxector, e entón, bueno, temos o capítulo aí, si se ve ben, e si non se ve mal, e si non se ve, pois explicarei brevemente en que consiste. ¿Sabes por qué nunca me traigo a hombres a casa? Porque no quiero que sepan que comparto una mierda de pocilga con un miserable 3, mierda. Acabou. Ben, pode parecer exagerado, pero isto pues, está acontecendo. Precisamente, despois de ver isto, foi cando se nos ocorreu pues, un pouco traer unha mesa que intentara tratar o tema das consecuencias da digitalización, da robotización para a sociedade humana, para a sociedade de clases, como di San Pedro. E o facíamos, o queríamos facer e o queremos facer desde diferentes perspectivas. A perspectiva comunicativa sería de Irene Tomé, que me vou na facer eu hoxe. A perspectiva filosófica, como non podía ser de outra maneira, vai na representar Francisco San Pedro. Logo viría a perspectiva histórica, Alfredo Iglesias Diéguez. E finalmente remataría a perspectiva educativa, Ramón Vázquez. Sabendo, porque isto ten xa 2 anos, presentáramolo primeiro en Coruña, sabendo que nestes 2 anos, inda que, como dicimos, é algo que estamos aínda avaliando, porque este boom empeza realmente co inicio do século XXI, no 2004 créase Facebook como ferramenta, entón a partir de aí, digamos, aínda estamos avaliando un pouco que consecuencias pode ter todo nos distintos eidos da nosa vida esta voraxine na que nos vemos mergullados. Entón o reto que lanzáramos a todas as persoas era responder precisamente se era posible a emancipación do ser humano nestas condicións, a nosa autodeterminación, desde eses enfoques. Hoxe estamos convencidos de que teríamos, se volvemos a facer a mesa redonda nun futuro, teríamos que incorporar a perspectiva de saúde mental, porque cada vez estamos vendo e xa hai alertas e hai diagnoses que nos falan diso, de que isto está tendo consecuencias sobre todo nos máis expostos, que curiosamente son os que menos ferramentas teñen para
controlar lo que son os adolescentes ou se as adolescentes. Entón, polo tanto, a ferramenta existe, chamase People, é unha ferramenta que valora tres facetas, a persoal, a profesional e a afectiva romántica. E se dades o voso o número de teléfono, hai que dar un número de teléfono precisamente para comezar a valorar, non? E, pero no fondo, o estamos vendo na nosa sociedade, cando se trata de TripAdvisor, pois vemos valoracións, pero valoracións non só os servizos, sino as persoas que desenvolveron un determinado servizo. Cando lle damos un 2 a algo, polo que sexa, estamos tamén facendo que o traballador, a traballadora que desenvolvía ese servizo estea baixo a lupa de, da patronal, non? Está Booking, está Airbnb, onde dormir, é dicir, valoramos servizos, pero sobre todo estamos valorando persoas. E logo hai un erro que cometeron todos e todas, incluída a esquerda, que é pensar que estas ferramentas falan de esquerda, ¿no? As ferramentas de suposta economía colaborativa como Airbnb pues son todo menos ferramentas colaborativas e pertencen de forma chea ao que é o sistema capitalista. Preto de 20 millóns de persoas en España están todos os días conectadas a redes sociais e a metade consume 4 redes sociais por día: Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, WhatsApp, que depende de Facebook. E todo isto, lóxicamente, ten unhas graves consecuencias desde o punto de vista comunicativo, desde o punto de vista da sociedade que estamos construindo, como imos ver desde os distintos puntos de vista. Eu, de forma curiosa, podería extenderme, pero non me vou extender moito, podería falar da aceleración social, por un lado, que é un concepto que desenvolve moi ben un filósofo, Hartmut Rosa, que escribiu un libro no 2016 que fala desta nova época da aceleración social e da aceleración en todos os aspectos, que nos conduce ao segunda consecuencia, que é que relaciono coa teoría de Byung-Chul Han e de Karl Marx, da alienación e da autoexplotación. Byung-Chul Han fala da autoexplotación, de como baixo este mundo comunicativo de redes sociais que nos asolaga, pensamos que somos libres e nos estamos sometendo directamente ao que é o poder das grandes empresas. É dicir, non podemos esquecer o que son, o que é Facebook, e darei despois uns datos moi elocuentes da problemática que xera Facebook e todos estes agregadores de noticias que xa son as redes sociais para o que é precisamente a comunicación e que é as relacións humanas e sociais. Pero non me vou estender neses dous aspectos, porque penso que, de feito, comentábamos xa en Coruña, e aquí o lanzo o guante xa a San Pedro, que xa ten o guante lanzado, de que isto forme parte dunha publicación que trataremos de elaborar entre todas as persoas que participamos nesta mesa. Vou comentar distintas características, non? Anécdotas, quizáis, pero o mellor non tanto. Por exemplo, como a aceleración vai vinculada á comunicación, temos un exemplo claro. Nesa fábrica de Phnom Penh, en Camboxa, onde 2000 costureiras están ancladas a unha máquina de coser, e hai uns semáforos que están constantemente marcando o ritmo de camisetas que fan. Entón, se cumpren co ritmo previsto dentro deste paradigma de velocidade, o semáforo queda en verde. Se fallan e baixan, ponse laranxa, e se realmente o ritmo cae, pois ponse vermello, con consecuencias para o seu salario. O salario dun euro por hora, un salario miserable incluso para Camboxa. Nesa empresa fan roupa para CIA, para H&M, para Zara. É dicir, o que compramos por 3 euros, 4 euros ás veces, ¿no?, que nos parece moi barato, pois detrás diso hai unhas consecuencias. De feito, están estas traballadoras loitando para conseguir salario de 5 euros a hora, ¿no?, que é algo lógico, totalmente lógico. Pero poderíamos, e logo, lembrando simplemente que o coste salarial de camiseta é de 15 céntimos. Eso é o que lle custa, 15 céntimos. E logo, imaginade, ¿no?, un euro por hora traballada,
y sacan o ano pues millóns de camisetas y de prendas de ropa. Outro aspecto que nos debería facer reflexionar é o que li en este fin de semana pasado de Jaron Lanier, que o consideran hoxe o renegado digital, pero este foi un dos creadores de todo que isto que estamos vendo de redes sociais e do mundo digital. El escribiu un libro agora que no que di aconsella claramente borradevos das redes sociais porque é un cancro para a sociedade, para a democracia, manipulan e só serven para lucrar a determinadas empresas, provocan adicción, consumen o noso tempo, de feito xa se están, e isto si é certo, vamos, comentado por algún abogado que me comentou que houve xa divorcios causados polo consumo excesivo das redes sociais, no que unha persoa, unha das parellas, pois descoidaba absolutamente pois os aspectos de atender aos nenos, as nenas, de cumprir un pouco os pactos de responsabilidade os que chegan na relación, pois que eso se incumpría porque precisamente había como unha especie de voraxine de estar conectado, de esa necesidade, non? De conectarse, de saber que son, que recibimos uns me gusta, de que formamos parte dunha comunidade ficticia creada no aire, non? Jaron Lanier dinos precisamente que debemos fuxir diso, de que os nosos datos persoais nunca estiveron tan expostos, coñecidos e usados, e aparentemente coa nosa liberdade, que ese é o paradoxo, non? Logo voume introducir brevemente no que é o paradigma da comunicación por redes sociais e outras hoxendía, que é o que chaman a posverdade. A posverdade, que podría se resumir como unha gran mentira, non? É dicir, aparentemente todo o mundo sabe que existiron as mentiras sempre e que o poder sempre usou a mentira, pero hai certos autores como McIntyre, un filósofo, que escribiu un libro sobre a posverdade que está bastante ben porque vai detallando as características específicas que ten a posverdade na sociedade actual, que é unha delas máis importantes, sobre todo o establecemento da mentira coa conciencia de que sabemos que é mentira, pero que buscamos lóxicamente confundir, manipular e dominar políticamente a outra persoa. O que se di que Donald Trump é un dos paradigmas, tamén o Brexit e a ultra, a extrema dereita, por exemplo. Pero isto non é casual, é unha evolución. Casi poderíamos decir que a esquerda ten moita responsabilidade cando comezou a dicir que a verdade objetiva non existía, que a ciencia hai motivos para negala. En Estados Unidos sabemos moi ben o que pasou, cantidade de empresas deron diñeiro para que o cambio climático fose minimizado ou considerado, digamos, superfluo, ¿no? E que non era tal o que dicían os científicos. E entón, claro, a verdade objetiva desaparece, os feitos desaparecen, a demostración e a evidencia caen, ahora queda unha comunicación emocional, apélase o sentimento, o impacto, esa é a comunicación que existe por redes sociais e a comunicación que existe tamén nos grandes medios de comunicación que caeron nesa voraxine do sistema capitalista, claro, privatizar, vamos a ter máis beneficios desta maneira. Unha das consecuencias, por exemplo, que podemos dicir, o 62% dos adultos en Estados Unidos, 62%, só consume noticias a través das redes sociais. Estos datos do 2016. E desas redes sociais, o 71% procedía de Facebook. E, polo tanto, os datos eran tremendos, que o 44% da poboación adulta norteamericana se informaba exclusivamente a través de Facebook. E iso, lóxicamente, sabemos o que produce. Son informacións, opinións sen contrastar, o que chaman fake news, o triunfo da mentira, elaborada de forma consciente para influir.
E, polo tanto, esa é un pouco a sociedade agora mesmo coa que temos que lidiar e a sociedade, penso eu, que temos que loitar. E a obriga das persoas que cremos noutra forma de comunicarse, noutra forma de traballar, noutra forma de relacionarnos, que non sexa un tamiz dunha puntuación. Isto que vedes aquí xa existe na universidade. Se non estás nuns determinados índices de impacto, nunhas revistas de tipo A que xa teñen colas de espera de 3 anos, parece que non eres nada, que non sabes investigar, que non, é dicir, que non pertences a esa, a ese grupo maravilloso que publica en revistas de tipo A, cal están numerizando, estandarizando, marcando con índices a rendibilidade, non? Absolutamente, Moncho falará da educación, pero incluso aí estamos vendo como a pesar de nós, de certos docentes incluso, porque ven da sociedade, ven das familias, a competitividade introduciuse de forma total no ADN xa de da sociedade, non? E desde primaria, casi casi os rapaces teñen que competir para ser o mellor, para ser o primeiro e outros aspectos que sairán, non? Por lo tanto, estamos aí, temos que loitar, temos que volver a pensar con claridade, temos que volver a ser quen de dicir, de non aceptar, e o digo claramente, a flexibilidade laboral que nos denden como que é unha panacea. Non, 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 é que eu, o meu tempo de lecer e o meu espazo de lecer non pode ser espazo de traballo e tempo de traballo. E iso hai que reivindicalo a través do sistema legislativo xa. En Francia xa se fixo, en xaneiro de 2017, puxeron unha norma de que non se podía mandar correos aos traballadores e que eles por riba tiveran a obriga de responder a calquera momento. Non, non, hai un tempo. E ese tempo temos que loitalo por él, parece mentira, pero volvemos outra vez a reivindicar que existen espazos de traballo e espazos para nós, para formación, para creatividade, para militancia, porque esa é outra. Se nos quitan o tempo libre, nos quitan tempo de militancia voluntaria, ninguén nos obriga a militar. Ese é o noso tempo que entregamos para precisamente impedir que nos envolvan nunha nube digital de inmobilización social. Estou convencido que hoxe en día que temos, en teoría, canta máis información imposible e estamos máis desinformados e máis, en certo modo, desmobilizados no que sería unha cuestión de loita do colectivo humano en sí. Loitamos de forma segregada, fragmentaria, como é o tipo de comunicación que nos están vendendo. Eu non me estendo máis, vou dar a palabra a Francisco San Pedro, o noso filósofo, que nos achegará a súa perspectiva. Moitas gracias. Boa noite. Eu antes de facer unha reflexión xenérica, breve, sucinta, sobre o tema que por que estamos hoxe convocados aquí, sobre a robotización e o futuro das tecnoloxías con respecto á sociedade de clase, quería facer un apuntamento moi breve sobre o fragmento que vostedes viron de Black Mirror, non? Porque iso que viron vostedes hoxe é realidade, a máis por unha ironía cruel da historia, é realidade na China popular. É dicir, non falo da China de Mao Zedong, o cual eu concordo, falo da China actual. Entón, hoxe en día hai un carné de identidade por puntos, como os dos carnés de conducir e tal. Non? Entón, o sistema de puntuación está como se viu en caída libre, se chama, non? Cierre, picado, o capítulo, sí. Sí, caída en picado. Entón, os cidadanes, como vosteres, miraron, se puntúan entre eles, non? E os que teñen pues, malas notas, por así decirlo, pues, quedan marxinados, non? E que e chegan a ser parias. Apenas o último fragmento do capítulo onde se ve que hai unha persona, decir, un curiosamente unha persona de color, decir, un negro, ¿no? Vamos a ver, no estamos no políticamente correcto, que hai unha persona negra, ¿no? en unha celda e enfrente está a chica protagonista do capítulo. Entón, en China,
por eso digo, crueldades de la historia, es decir, ironías, ¿no? No era lo que decía Hegel, ¿no? Decía, argucias de razón, ¿no? Que decía, bueno, hay cosas como las paixones, los sentimientos y tal, que van a avanzar la historia hacia el caro progreso. Y, bueno, pues en este caso esto es absolutamente regresivo, es decir, es una crueldad auténtica que un país, una nación que se autodenomine, ¿no?, comunista, pues tenga estas prácticas, ¿no? Es decir, bueno, no digo yo, o di, por ejemplo, un filósofo esloveno que vos conocerán, Slavoj Žižek, o también Alen Badiou, que es un confeso maoísta, ¿no? Y bueno, este país tiene una acumulación capitalista brutal, a lo bestia, ¿no? Bien. Entonces, en China, es decir, conducir mal una bici, fumar en un espacio público, ser grosero, a ver qué llaman eso, ¿no? Bueno, pues esas conductas fan baixar a nota social, ese carnet que se va a instituir, ¿no? Entonces, y poder impedir, llegado a determinado nivel baixo, poder empezar que una persona viajara en tren o en avión. China anunció que iba a comenzar a aplicar a partir del mes de mayo, las restricciones para las personas con una nota social baixa. Desde el 2014, es decir, desde hay 4 años, el Estado chino trabaja en ese sistema de puntuación de los ciudadanos, Black Mirror, que será completamente operativa y obligatoria a partir de 2020, es decir, dentro de apenas año y pico, ¿no? Y la nota será atribuida en función del comportamiento, dos antecedentes penales, pero también, y esto es importante, de la situación financiera de cada quien y de las opiniones políticas. Aparte, globalmente, de todos los feitos y gestos, ¿no?, que hacen los ciudadanos, ¿no? Eso de las opiniones políticas arrepían, ¿no?, porque sei de gente que conoce bien el Estado chino. Y hay izquierdistas, es decir, maoístas, para decirlo con palabras así puras, na cadea hoy en día. Bien, ahora voy a reflexión seral, breve, sucinta, como decía. No verán de 1967, Marcuse pronunciaba una conferencia en la Universidad Libre de Berlín titulada O final de una utopía, en la que anunciaba, a pocos meses de mayo de 68, que llegara un momento histórico no que era posible crear una sociedad libre. Porque el desenvolvimiento de las fuerzas productivas y el imparable avance de la tecnología, que es lo que nos ocupa la conversa esta noche, permitían por primera vez erradicar a fame y a miseria en el mundo y acabar también con trabajo alienado, para pasar un trabajo, de, como él decía, creativo. Pues bien, medio século después, hoy en día, la revolución digital fijó que o custe de todo o que se puede traducir en bits cesa casi cero, mientras los salarios o se congelan o mismo baixan. Y la posibilidad de decidir trabajo, din desde la Universidad de Oxford, sentía decir que el 47% o 47% de los puestos de trabajo pueden ser automatizados en solo 30 años. Es decir, que estamos oscilando entre la utopía que anunciaba el libre y creativa que anunciaba Marcuse y la distopía de una sociedad crevada por una desigualdad absoluta, por la falta de empleo y por una polarización de ingresos que conduza a un mundo, a un nuevo, si me permiten esa palabra, feudalismo. A propuesta del transhumanismo, que en esta serie no sé, pero sí, en la serie de Black Mirror, que por cierto, a los que no la vieron, es decir, es una serie muy dura, es decir, es realmente impactante. ¿Por qué impacta? Porque no es ciencia ficción, es decir, exactamente, sino que se ve que esto puede acontecer dentro de 15, 20 años, ¿no?
Bien, pues eso se llaman transhumanismo, de home biónico, etcétera, etcétera. Consiste en que a tecnoloxía mellora ao ser humano non só física, senón tamén emocional, mental e moralmente. Esta proposta do transhumanismo, que gracias á enxeñería xenética e ao desenvolvemento da inteligencia artificial, os cambios que se avecinan son radicais. Pero xa as cuestións xa se amosan, non? É dicir, podemos vivir para sempre. Haberá ética nas máquinas que nos tutelen. O ser humano derivará nunha nova especie. Poderemos revertir ou al menos deter o proceso de degradación medioambiental do planeta. E, sobre todo, a tecnoloxía avanzada acentuará a fenda entre as clases sociais. É imprescindible averiguar que intereses económicos e profesionais hai detrás de todas esas grandes promesas. Non para descualificalas per se, senón para ter clara consciencia de que deben ser contextualizadas e algunhas delas moi posiblemente cuestionadas se se perciben debilidades na súa base científica ou se detecten claros intereses privados na súa promoción. Nunha sociedade altamente tecnificada, onde apenas se precisen traballadores, e todos os ensaios últimos redundan isto, que se fará co excedente humano, que será case todo. Segundo os máis optimistas, as máquinas inteligentes, os robots, farán o traballo por nós. E só deberemos organizar a sociedade para repartir equitativamente a riqueza. E todos viviríamos como potentados ociosos. Segundo os máis pesimistas, teremos exércitos auténticos de desempregados mantidos polo Estado en condicións de pura sobrevivencia e incapaces de facer nada valioso coa súa vida, máis alá de consumila nunha rede virtual proporcionada polas máquinas. E o que está claro que o transhumanismo traerá moitísima máis exclusión social. Non todos podrán acceder, debido aos seus custes, a esas supostas melloras tecnolóxicas en igualdade de condicións. O terrible é que as persoas excluídas quedarán entón separadas dos privilexiados non só polas súas condicións económicas, senón mesmo pola súa organización xenética, polos seus xenes. É dicir, os ricos serán xenéticamente diferentes aos pobres. As clases sociais convertiránse en clases entón biolóxicas. Creo que todos estaremos de acordo en que os aparatos mediáticos hoxe en día, por falar como Althusser, aproveito para citar o nome porque é o centenario esquecido deste gran filósofo, son un aparato ideolóxico fundamental hoxe en día, cando non un aparato ideolóxico en exclusividade. O mundo mediático é o que crea a subxetividade en moito maior medida que a escola ou a familia. E o dicer crear subxetividade, quero expresar que os medios non só é que manipulen a experiencia, senón que funcionan como condicións de posibilidade da propia experiencia, co cal afectan a cuestión mesma da realidade. Isto é, se o entorno perceptivo social do individuo ven sempre subordinado a unha estructura a priori que designa no suxeito a forma dunha condición de posibilidade anterior a toda experiencia, unha teoría de tipo lóxico, non temporal, resulta que o mundo mediático non é xa unha construción imaginaria que disimule ou terxiverse a realidade social, senón unha ilusión que estrutura a realidade en sí mesma, determinando non só a opinión común, o que é obvio, mas tamén as expectativas e actividades dos seres humanos. Paul Virilio, que faleceu hai moi pouco, hai 2-3 meses, que como sabemos é un dos grandes teóricos sobre o tema que hoxe nos trae aquí en común, é para min que lanza a voz de alerta cando di que os medios, os aparatos mediáticos, posúen os 3 atributos do divino. E algo creo que Ron fixo alusión antes, non? Ubicuidade, instantaneidade e inmediatez, o que deriva en onisciencia e omnipotencia.
constituindo así un novo xeito de tiranía. En efecto, estamos asistindo, ainda que poda soar algo apocalíptico, a militarización da información. Se así o pensamos, o que en principio se supón como un logro positivo para toda a humanidade, para toda a comunidade, para toda a humanidade, que menos tempo de traballo, máis ocio, pode vir no instrumento soñado de control e de regulación extendido ao mesmo saber. É dicer, que se trata de algo máis que de manipulación. Trátase de instaurar unha forma de subjetividade correspondente ao late capitalismo, o capitalismo tardío, o tardo capitalismo, o que algúns autores xa definen como killer capitalism, capitalismo asesino, en coherencia coa definición da clase dominante desta maneira. Clase dominante, a que posúe o acceso directo e restringido ao control dos medios. A vida do mundo mediático, e termino, quero dicer, a vida inserida nese mundo, a experiencia vivida, xa non conduce somente o que chamamos alienación, senón ao que é o peor, a fragmentación do suxeito. Trátase de esnaquizar a sutura entre as tres dimensións temporais, pasado, presente, futuro, creando a ilusión dun presente perpetuo. Que o que fai, efectivamente, é dicir, o que ti falabas antes, o internet e todo eso, é dicir, o abuso disso. Do mesmo xeito que o tempo histórico se racha, por facer unha analogía de psicoanalítica co que o que se chama psicose, non? Que a experiencia fica reducida a significantes puramente materiais, é dicir, ao grau cero da significación e a ausencia absoluta de referente, e que o individuo se vede a vivir nun presente puro e desconectado da temporalidade. Así, a cultura da adicción á imaxe racha tamén, pola súa parte, coa conciencia do posible, da posibilidade, e da liberdade, por suposto. Coa apertura efectiva ao mundo, conducindo deste xeito a eliminación de todo sentido práctico que non fique sumiso a un principio de realidade identificado cada vez máis co consumo. E a neutralización de calquera proxecto colectivo digno deste nome, é dicir, aberto ás posibilidades de interrupción do dominio, e neste caso, hai que dicir, do dominio do modo de producción capitalista, e contrario a todo tipo de guerrerismo, sexa cal for a súa cor. Moitas gracias. O turno, Alfredo. Bueno, boa tarde, noite, se non se moi bien en que hora estamos. Ben, a ver se deste caos que teño aquí montado consigo sacar algo de interés. Para comezar, vou-me situar en dúas premisas así paralelas que son as que van a orientar en gran parte todo o que vou dicir. Por unha banda, algo que xa está máis que dito, vivimos nunha sociedade altamente tecnoloxizada. Iso con que non nos movamos de aquí dentro, xa podemos ter claro. Todo isto son produtos tecnolóxicos, pero non só o ordenador. O sea, os libros están aí, son produtos da tecnoloxía. E por outra banda, somos animais. Nós, os humanos, as humanas, somos animais. Pertencemos a unha especie animal, pertencemos ao xénero homo. Xa no 1876, teño por aquí, no 1876, Engels redactou un pequeno folleto, O papel do traballo na transformación do macaco en home, no que se inspiraba nas teses de Darwin. Darwin escribira no 1859 A orixe das especies, e deixara en suspenso a publicación da orixe do home. Orixe do home chegou logo, no 1872. Entón, durante aquel tempo, durante eses anos que houve entre o Darwin da orixe das especies e o Darwin da orixe do home, houve moitos paleontólogos e moitos eruditos que publicaron a súa reflexión sobre a orixe do home.
E Engels, digamos que foi de todos os que se de todos os trabalhos que se publicaron por aquel momento, o que mellor recollía a idea darwinista, ou un dos que mellor a recollía. Por que? Porque, bueno, sostén que o traballo, de o título, sostén que o traballo é a condición de existencia e supervivencia da humanidade. Sostén, tal como di aquí, é a condición básica e fundamental de toda a vida. Nun texto que agora non teño por aquí porque é máis gordo, nun texto uns anos antes, no 1867 do Capital, Marx di algo como, tampouco vou a, non o sei de memoria, algo así como o proceso de traballo que é a nosa relación, a relación dos seres humanos coa natureza, e a medida que intervimos na natureza transformándoa, transformamos o noso propio corpo, non? Entón, a transformación da natureza é, produce tamén a especiación. Eles non o dicían así porque ese concepto nin sequera estaba inventado, pero digamos que a propia intervención dos individuos, dos especímeros, das diferentes especies humanas na natureza foron producindo, diversificando o xénero homo, non? Unha frase deste libriño é tamén moi significativa. A man non só é o órgano do traballo, sino que é produto do traballo. O sea, non só traballamos coa man, sino que o propio traballo fixo que a man existise. Nese sentido, por que insisto e lle dou tantas voltas a isto? Porque penso que calquera reflexión que fagamos sobre a tecnoloxía no futuro da humanidade ten que partir dun principio básico. Somos animais. Entón, cando construamos cíborgs, xa posiblemente deixemos de ser animais. Entón, xa directamente non é algo que nos concerna, aínda que sí que temos que reflexionar sobre iso. Pero xa, esa será a parte na que fabriquemos robots, porque xa non serán humanos. Ben, e a outra parte, vivimos nunha sociedade tremendamente tecnoloxizada. Que é a tecnoloxía? Bueno, resumindo así moito, unha destas rápidas, é a elaboración de artefactos e instrumentos que fan posible a transformación da natureza. E, polo tanto, é unha parte do traballo, non? O traballo é un proceso que incorpora moitos elementos e a tecnoloxía é unha parte concreta do traballo. É un elemento do traballo e, polo tanto, pode ser positiva, vamos así a resumir rapidamente, pode ser opresiva ou pode ser liberadora. Vou argumentar coa historia estas dúas posibilidades, coa historia e coa prehistoria. Fixémonos, por exemplo, na humanidade pre-neolítica, o sea, os últimos 2.500.000 anos, dende que existe unha especie do xénero homo sobre a Terra, sobre a África Oriental, até o momento actual, máis ou menos, 10.000 anos atrás, que é cando comezou máis ou menos o neolítico. Houve un momento en que a tecnoloxía, posiblemente con respecto a quen vivía da carroña, a tecnoloxía o que supuso con respecto a quen vivía da carroña, desenvolvendo estrategias de caza, controlando o lume, acondicionando o espacio, posiblemente nun momento inicial, ao mellor, non foi directamente liberadora, pero as consecuencias sociais vistas nunha perspectiva histórica sí que melloraron as condicións de vida daqueles primeiros individuos que eran carroñeiros e que teñan unha curta esperanza de vida e teñan unha escasa posibilidade de sobrevivir, estaban en competencia directa con hienas, con buitres e, por suposto, eran parte da dieta dos leóns na sabana africana, non?
nun segundo momento, xa chegamos á revolución neolítica, hai máis ou menos 10.000 anos, 5.000 anos, un período moi moi grande do tempo, porque non ocorreu ao mesmo tempo en todo o planeta, non? Bueno, a revolución neolítica supuso unha transformación radical da sociedade, supuso pasar de recolectar o alimento, de obter un alimento que estaba aí na natureza, eran sociedades cazadoras-recolectoras, a producir o alimento. Comezaron a producir o alimento, a dispor o alimento nas leiras, nas cortes, etcétera. Comezaron a domesticar a natureza, comezaron a domesticar tanto as plantas como os animais, non? Que é o que significa a agricultura e a gandería. Dedicarse a traballos, ás tarefas agrícolas, é duro, é moi duro. Levantarse todos os días cedo pola mañá co sol e estar todos os días de todo o ano, ao longo de todo o ano, pendente de que se tens que ir a abrir os rejos para os millos, se tens que ir a sementar, se tens que ir a cortar o vimbio, se tens que ir a facer non sei que nas vides, etc. O traballo agrícola é duro. Posiblemente vivía mellor o que se desplazaba felizmente pola sabana buscando a caza. Fixadevos si é duro que a propia Biblia o considerou un castigo. Cando Yahvé nun arrebato de ira porque a muller lle descubrira ao home a árbore da sabiduría convertida en, o sea, metaforizada na mazá, expulsaos do paraíso e dilles, e a partir de agora traballarás, e sufrirás, e sudarás. O traballo, traballar no campo, traballar a leira, é dura. Sin embargo, realmente, non supuso un avance na historia da humanidade a revolución neolítica. Foi unha gran revolución tecnolóxica, pero como a tecnoloxía non o é todo, no proceso xeral que o traballo foi unha revolución liberadora tamén, non? E hoxe vivimos, entre outras cousas, como consecuencia daquela revolución neolítica. Pensade que hoxe algunhas comunidades que poden sobrevivir como comunidades cazadoras-recolectoras serían os inuits, que están plenamente integrados en Canadá, por outra banda, e vamos ás escolas públicas, porque é o que lle sobrido o estado de Canadá e de Estados Unidos, xa que tampouco son sociedades que vivan afastadas do mundo mundial, non? A outra alternativa, non? Alternativa naturalista a non neolitizarse. Non sei se me deixo algo, non, vale, pena. Imos adiante. A xénese do capitalismo. Bueno, xa sei que, bueno, xa sei, non sei se o sabedes, non? Normalmente, todo o que ven nos libros de texto, todo o que temos que explicar, todo o que ven nos libros, o capitalismo ten 250 anos, a revolución industrial, 1730, 1750, bla, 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 vale. A xénese. O sea, o proceso de longa duración no que se van forxando as forzas productivas que eclosionaron nesa revolución industrial do 1730-50 comezaron moitísimos anos atrás. Comezaron as marxes dun sistema mundo no que o centro era o Islam. E nesas marxes da Europa Occidental, dos reinos cristiáns da periferia, comezaron a surdir relacións de producción onde, despois de 500 anos, chegamos a revolución industrial do século XVIII. Isto, son profesor de historia. Bueno, ben, a partir de ese momento, a partir do 1750, temos tres revolucións industriais, non? Catro, mesmamente, incluso.
unha primeira revolución industrial posiblemente mal chamada en primeira, porque habería que ir a buscar xa no 1600, 1500 outros procesos tamén de transformación radical da tecnoloxía, non? En Holanda, no norte de Italia, etc., etc. Pero bueno, a primeira revolución industrial baseada no uso do carbón, básicamente. A segunda revolución industrial baseada no primeiro momento no uso do petróleo, e detrás do petróleo, gas natural e uranio. Bueno, hai quen a do uranio xa mete na terceira revolución industrial, pero bueno, aquí non nos imos agora a por exquisitos. Ben, esas revolucións industriais, esas revolucións tecnolóxicas, ese avance tecnolóxico da sociedade, fíxose a costa de únicamente un aspecto: consumir combustibles fósiles, consumir carbón, petróleo, gas natural, uranio, que non é combustible fósil, pero combustibles que teñen unha duración limitada. Mirando daqui ao futuro, hai quen escribe que isto se vai acabar. Bueno, hai quen di que xa pasamos o pico, hai quen di que ainda non estamos no pico, pero bueno, isto vai se acabar. Petróleo vai se acabar, carbón vai se acabar, etc. vai se acabar. Polo tanto, estamos nun momento no que temos que, bueno, estamos nunha encrucillada, ¿no? Entón, ou somos conscientes do futuro, que temos que adaptarnos a un futuro sin combustibles fósiles, ou seguimos a locomotora desbocada, sin freno, e o final pode ser bastante complicado, ¿no? Ben, neste, xa este pensamento case me ia a desequilibrar a mí. Ben, nesta situación de crise sistémica, non? De crise económica, de crise social, está provocando cada vez maiores desigualdades, como dicían antes, de crise política que está levando, pois, a un repunte, chamemos de neofascismo, que non é o fascismo dos anos 20-30, pero sí que ten toques fascistoides, por suposto. Estamos diante dunha crise ecolóxica, unha crise, sabamos, 10 minutos, unha crise ecolóxica que ameaza a destrucción da natureza, non? Que, volvo ao principio de todo, somos natureza, polo tanto, se ameazamos o futuro da natureza, ameazamos a nosa propia condición humana, non? Ben, cal é o futuro que temos que facer, máis que cal é o futuro, que iso tampouco podemos saber, non? Non somos futurólogos. Que podemos facer fronte ao futuro? Bueno, pois, como ao longo da historia a tecnoloxía sempre foi liberadora ou opresora, sempre tivo usos diferentes segundo estivese aplicada en beneficio das clases sociais dominantes ou en beneficio das clases sociais dominadas, pois para o futuro vai ser igual. E para o futuro as tecnoloxías van a ser opresoras ou seguirán sendo opresoras ou van ser liberadoras, dicíamos, non? A ver, o futuro que se abre? A robotización, a automatización, vai a deixar na rúa centos de millóns de persoas no mundo irremediablemente. Ademais, o capitalismo non é consciente, o sea, ainda que sexa consciente disso, non pode evitarlo, porque entón deixaría de ser capitalismo. Entón o capitalismo seguirá dicindo: a ver, se eu elimino os caixeiros dos controis de acceso das autoestradas, forro o capital variable, manteño o capital constante, fiu, fago caixa. Se eu elimino non sei que, se eu consigo que
o coche mo faga un robot que únicamente haxa unhas persoas controlando a fabricación do vehículo, etc, etc, eu obteño máis beneficios, máis beneficios, máis beneficios e aumento o exército de desempregados e desempregadas cada vez máis, non? Obviamente, por iso digo, o capitalismo non pode evitar facer iso, pero conduce ao desastre. Decía Walter Benjamin fora, non? Chamábase Walter. Sí. O de, o freno, claro, como todo, non é o freno, sí. O socialismo é o freno que hai que usar para que a locomotora do capitalismo que está descarriada, descarrilada, non descarrile. Ou outra metáfora que usou David Rodríguez, non? O funambulista. O funambulista coso, outra metáfora que usou do tornar ratos para sen canastro. Para ser para o canastro. Non, se o canastro non ten tornar ratos, entran os ratos. Se o canastro ten tornar ratos, os ratos non poden entrar. Entón necesitamos mecanismos que impidan que o capitalismo destrúa as sociedades. Destrúa a natureza, destrúa o mundo no que vivimos e destrúa a nosa natureza, non? Nosa de humana e nosa de do bio do ecosistema mundial, non? Bueno, si tal, digo porque tiña así por aquí algo máis anotado, pero bueno, está claro que o que hai que facer é conseguir establecer os mecanismos que poñan o control da tecnoloxía, o sea, que poñan a tecnoloxía baixo control do povo, baixo control das clases populares. Iso chamase, pode chamarse socialismo, pode se chamar democracia, porque isto non é democracia, non é poder do povo, vamos, quero dicir. Haberá sistemas representativos e electorais, pero non hai un poder do povo. Entón, xa non me lembro de como era o título, non se queda as clases sociais. Ben, as clases sociais, a sociedade de clases está aí, mentres non a destruamos, e o que temos que facer non é aborrecer a tecnoloxía, sino pôr a tecnoloxía baixo o noso control. Pôr a tecnoloxía para o noso control, non para que o gran capitalista teña máis beneficios, sino para que eu poda traballar 20 horas, de 15 horas, 10 horas, non digo día, digo semana. quer dicir, para liberarnos, para ter tempo para o lecer, para ter tempo para a nosa vida. Porque, do contrario, como o capitalismo non sabe por ser límites, pois sí, chegaremos a estas distopías nas que... Sí, voaremos a Marte e a tecnoloxía proveerá, xa, pero a Marte non imos a voar 7.500 millóns de persoas que hai agora mesmo na Terra. A Marte van a voar a élite, van a voar os elexidos. Bueno, en fin, creo que teño que deixar paso a máis xente e logo se tal xa falaremos outra vez. Bueno, a pesar de que imos mal de tempo, non quero deixar de agradecer a librería Cartabón a coller este acto e a todos os que vos implicastedes de xeito máis intenso na organización do mesmo e por suposto a vos, porque eu creo que estamos diante dun tema moi interesante, con moitas aristas e que constitúe pois un dos principais desafíos da humanidade, que eu definiría en tres variantes, non? Por un lado, está o desafío medioambiental, que é evidente, aquí serviu a él. Por outro lado está o desafío da modificación xenética do ser humano, aquí tamén se aludiu del, e de especial actualidade esta semana, donde en China se fixo un proxecto, se levou a cabo un proxecto de edición xenética, que ten como consecuencia de ser certo que hai dúas nenas que xa son de feito diferentes a nós. Non só elas, senón toda a súa descendencia futura xa forma parte de algún xeito dunha especie diferente. E ou ben se comete a aberración de esterilizalas, ou ben se comete a aberración de permitir que esa modificación xenética continúe para sempre.
E esos son os desafíos aos que nos somete moitas veces o capitalismo, que moitos dos pasos que dan son irreversibles, non? E por outro lado, o desafío da inteligencia artificial en dúas variantes. Por un lado, a inteligencia artificial no eido militar, xa temos drones, robots que matan, e inmediato o feito de que teñamos robots que deciden a quen matar, xa non van a ser robots dirixidos por persoas. E despois temos a variante da inteligencia artificial no eido civil, que é o que nos ocupa hoxe e a que eu me centrarei sobre todo na súa aplicación educativa. Eu traballo nun colexio, o Colexio de Casás, en Lugo, situado na periferia da cidade, formado fundamentalmente por nenos fillos de familias dun estrato sociocultural e económico medio baixo, máis ben baixo, cunha abundante presencia de familias monoparentais, cunha taxa de paro elevada. E por poñer un exemplo, non ten valor estadístico, pero para min, a miña aula é un microcosmos que me sirve de análise inmediato, traballando o pasado 20 de novembro, Día Internacional dos Dereitos do Neno, pois víamos un documental sobre a explotación infantil nas minas de coltan en África, que tinguen de sangre pois os nosos smartphones, os nosos teléfonos móviles, non? E despois lle preguntaba aos nenos cantos móviles había na casa. A media oscilaba entre 3 e 5 e sempre me decían, non contamos os que están no caixón e xa esquecidos, non? Esos non sei decirche. Familias de estrato sociocultural medio baixo, en algún caso moi baixo. E isto sucedeu cunha velocidade realmente abraiante. Por poñer algún exemplo que a mí me parece que é chamativo, o avión tardou 55 anos en alcanzar o 25% da súa cuota de mercado. O teléfono tradicional alcanzou o 25% da súa cuota de mercado en 35 anos. A televisión, 26 anos en alcanzar esa mesma cuota de mercado. O móvil, 13. E internet alcanzou en 7 anos o 25% da súa cuota de mercado. Hoxe en día non é o 25%, é prácticamente o 100%, e como digo, en todas as clases sociais. Esa velocidade, esa dificultade para asimilar esos cambios, afecta en todos os eidos sociais. E eu me centrarei especialmente nos nenos e en facetas cognitivas, non? Os nenos de entre 5 e 15 anos pasan unha media de 5 horas diante dunha pantalla. 3 en contidos online, según os estudios, superando xa o visionado de contidos online o tempo que se ve en televisión, que son 2 horas, 3 e 2 aproximadamente. Os nenos teñen o seu primeiro móvil a unha media de 10 anos de idade, na actualidade. E pasan máis tempo xogando co móvil, só co móvil, que na rúa. Iso ten unhas consecuencias, podemos opinar sobre cales, pero é evidente que iso ten unha afectación cognitiva no crecemento dos nenos e no seu desenvolvemento. E máis, as pantallas son hoxe as garderías modernas. É un xeito en que as familias teñen garantizado que o neno vai estar ocupado e tranquilo. E por outro lado, son unha forma de ocio moi rentable para un entorno educativo que pretende ter controlado e manipulado o neno. Que consecuencias ten estas inmediatas? Nunha reunión con orientadores de secundaria, se comentaba, analizábamos, non? Que apreciaban unha falta de empatía moi evidente nos adolescentes, non? Dificultade para poñerse no lugar de outro. Analizando estas causas, chegábamos a unha conclusión moi sinxela, non? Desde as teorías de Rizzolatti, quedou demostrado que as persoas temos unha serie de neuronas que se chaman espello, que fan que, independentemente incluso da nosa ideoloxía, das nosas lecturas, dos nosos coñecementos, cando interactuamos co outro, o que pensamos e o que decimos está condicionado por esa presencia que influe en nós, o contacto humano. E eso se ve quebrado, ese principio se ve quebrado nas relacións virtuais. Novamente eso, podemos discutir sobre cales son as consecuencias, pero son evidentes. No caso dos adolescentes, observamos unha evidente falta de empatía e, por suposto, aumento da hiperactividade nos nenos. Nenos que non xogan, nenos que están diante dunha pantalla, manifestan comportamentos hiperactivos e dificultades de atención nas aulas, e isto se o falamos os profes na aula sin necesidade de recurrir a estudios técnicos.
Antes falaba Alfredo da Revolución Industrial e eu a vou usar simplemente para decir unha obviedade. O que está claro é que non se pode separar a técnica e a ciencia dos intereses económicos e sociais da sociedade vixente. Porque implica novas formas de producir mercancías, novas fontes de enerxía, novas formas de relacionarse as persoas e, no caso da Revolución Industrial, desde logo influiu na visión que hoxe temos do capitalismo moderno. Polo tanto, a revolución digital, a revolución tecnolóxica, sucede o mesmo que sucede na revolución industrial. O que temos que analizar nos, e esa nosa responsabilidade, a responsabilidade de esquerda, é analizar como influen nos. Non? Está claro que asistimos, aquí se dixo, a unha transformación social sen precedentes que afecta no eido social e no individual, no cognitivo, no emocional, no social, etc. Estamos metidos nunha era digital, pero nós, coincido perfectamente co que decía Alfredo, somos seres analóxicos. Non estamos anticuados cando nos dicen os xoves que ti eres da época analóxica. Non, nós somos seres analóxicos. É dicir, seguimos modos biolóxicos de funcionamento e funcionamos por analoxía con o noso entorno natural, por adaptación. Somos animais, que decía Alfredo. E é non unha posverdade, sino unha auténtica mentira. Unha verdade que un puño. Polo tanto, somos seres dóciles, somos seres flexibles, somos seres olvidadizos, somos seres afectivos, somos lentos, somos incapaces de manter a atención moito tempo. Imagino que a vosa está a punto de agotarse. Somos predecibles, somos impredecibles, perdón. Somos pouco rentables. Pola contra, as máquinas son precisas, son exactas, son rixidas, son predecibles, son lóxicas, en definitiva son rentables. E ese é o punto, o eixo de interese para iso que nos chamamos sistema. O ser humano é prescindible porque non é rentable. Non é unha cuestión tautolóxica. E ese é o novo paradigma no que estamos. É dicir, un ser humano posto ao servicio da economía e é unha economía controlada por máquinas. Isto non é ciencia ficción, isto é realidade. Os movimentos da bolsa están controlados por un programa que se chama Algorithmic Trading, se chama. Polo tanto, se nós estamos supeditados a intereses económicos e a economía está controlada por máquinas, nós xa, de facto, estamos sendo controlados por máquinas. E isto, evidentemente, non sucede de un día para outro. Alfredo nos pode retrotraer na historia. Eu irei máis cerca, por suposto. No ano 1979, a ART, o lobby empresarial europeo, publicou un documento que se chamaba Educación e competencia en Europa. E decía este documento literalmente: o desenvolvemento tecnolóxico exixe unha renovación acelerada do sistema educativo. E o exixe por un postulado baseado nun interés empresarial. E inmediatamente a Dirección Xeral de Educación da Unión Europea incorporaba dentro das súas directrices e como principal reto da escola do futuro incorporar as novas tecnoloxías na educación, non baseado en razóns pedagóxicas. Está claro? E polo tanto, é necesario un elemento para a reflexión. Que é a escola? É un mecanismo de reproducción do sistema social, da acomodación ás demandas ao mercado, é dicir, a escola é un sistema para preparar traballadores do futuro ou a escola é unha ferramenta de transformación social? Dependendo da opinión que teñamos, está claro que teremos unha vía de por onde temos que tirar. Eu, desde logo, comparto con Paulo Freire e a pedagogía crítica, a escola ten unha relación dialéctica coa sociedade. É parte da sociedade, pero tamén é unha ferramenta de transformación social. E se non o é, entonces non sei cal pode ser. Os estudos da propia OCDE, nada sospeitosa, dende logo, de ser esquerdista, non? Dice que non hai estudos que demostren que a incorporación das novas tecnoloxías na aula melloren o rendemento cognitivo e intelectual dos nenos, pero que de todas formas, isto dice un informe do OCDE, hai que incluílas na escola porque eso é o futuro que lles espera. O cual é realmente unha trampa e xogar as cartas con trampa. Eu defino o horizonte e despois establezco, digamos, o camiño que tú tens que decir. Xa, pero cuestionémonos previamente que horizonte queremos.
para eso está a política, ¿no? En definitiva. Por lo tanto, a pesar de esa demostración, y me podría extender en eso, pero está descansos y é tarde, o crecemento, y precisamente por eso, do negocio das novas tecnologías de educación, ten un crecemento anual de 500%. Non ten competidor. É dicir, non hai ningún sector neste momento que teña ese volumen de crecemento anual. Porque as novas tecnologías ven na educación un nicho fundamental de crecemento, pero non só de eso, sino de acomodación dos nenos a ese sistema. Non estamos falando só de gastos en ordenadores, pizarras digitais, libros digitais, software, senón tamén de programas administrativos e de xestión. Programas como o Creative Campus, que o que fan é que o profesor en todo momento ten unha comunicación coa familia na que lle dice se lata no momento, en tempo real, se ao resultado do seu traballo, o traballo presente, o traballo diario en tempo real, sendo convertindo a aula nunha especie de gran hermano no que se quebra o principio de confianza dunha persoa que ten 16 anos e que debe empezar a tomar as súas propias decisións e se vulnera o dereito do alumno a escoller e dirixir os seus propios pasos de xeito progresivo. Existen xa programas predictivos, é dicir, hai universidades que utilizan programas nos que predicen o teu as túas posibilidades de éxito según a titulación que teñas e en base a eso dirixen a túa formación. E utilizan unha base de datos increíble, entre eles redes sociais, páxinas de internet que visitas, etcétera, etcétera. E claro, isto afecta a dereitos fundamentais. A dereitos fundamentais. Pero que peor, detrás de todo isto hai unha concepción do alumnado como un suxeito pasivo. O alumno deixa de ser o protagonista do proceso de ensino-aprendizaxe para convertirse nunha peza supeditada ao verdadeiro protagonista, que é o manexo da ferramenta. É dicir, a ferramenta convirtese en fin e o fin convirtese en ferramenta. E esta é unha forma de robotización, unha forma de cosificación que ocurre non só no medio educativo, tamén no traballo, aquí puse este des exemplos, pero que na educación é moi evidente. E é moi curioso porque ese proceso de cosificación dos humanos vai parello ao proceso de humanización dos robots. Se vos fixades, os robots teñen aspecto humano, voz humana, se vos poñedes un dispositivo GPS no coche, vades escoitar unha voz e casi remata sendo o teu mellor amigo, non? Esa voz que che fala e te acompaña durante a viaxe. Cosificación da persoa, humanización do robot, difusión, ou sea, perdón, non é a palabra difusión, sino disolución das fronteiras entre a persoa humana e o robot, non? Esa é unha realidade coa que nos temos que loitar. Porque nesa loita que falaba antes Xavier, se decide precisamente o que a esquerda sempre nos preocupou, porque hai un debate cínico hoxe en día que eu asisto atónito a ese debate, e é que a dereita conservadora nos tacha a esquerda como retrógrados e antigos. Eles son os modernos, a dereita son os modernos porque creen no avance tecnolóxico, e cando nos facemos unha obxección ou plantexamos un problema intelectual, somos os que estamos en contra do progreso. A esquerda en contra do progreso, cando sempre estivemos a vanguarda dos progresos sociais, e a esquerda e a dereita agora son os modernos. É moi curioso. Pero os modernos en que? Porque o que nos temos que deixar moi claro e o temos que incorporar ao noso discurso político é que nos estamos en contra dos chamados avances que atentan contra o progreso social. E esa é, eu creo, a clave da cuestión. Decía antes, cando definía o ser humano como que éramos lentos, como que tiñamos dificultades para manter a atención, que éramos impredecibles, alguén podría pensar que en esa descripción estaba vertendo unhas connotacións negativas. No. Nada máis lonxe da miña intención. Como temos erros, temos defectos que poderían ser entendidos como defectos de producción polo sistema capitalista, pero esa esencia que moitas veces podemos considerar como errónea non é. Se eu vos pregunto a todos os que estades aquí e abuso un pouco do cansancio, cantas clases de animais viaxaban na arca de Moisés, hai tres respostas posibles. De Noé. Esperade. Algúns pensarán
paso de rollo religioso, non me interesa ese tema, non me gusta ningún exemplo. Outros pensarán, Dios, eu estou ali en algún lado, eran, oh, Dios, non me acordo. E algúns terceiros dirán, non era a arca de Moisés, era a arca de Noé. Para o noso cerebro, para o noso cerebro, cando nos someten a ese tipo de preguntas, eso é irrelevante. O noso cerebro elimina os erros. Ou, por decirlo de alguna maneira, os incorpora como algo enriquecedor. O noso cerebro ten unha misión evolutiva adquirida durante miles de anos. É capaz de usar o error para aprender. O error na máquina é sempre algo a desterrar. Minsky, un dos pais da inteligencia artificial, afirmaba que as máquinas non podían ser inteligentes se non tiñan emocións. As investigacións de Antonio Damasio con doentes que tiñan afectadas áreas do cerebro onde se localizan as emocións demostraban que tendo afectadas esas áreas tiñan dificultades para tomar decisións. Decisión e emoción. Poderíamos decir, eu creo que sin medo a equivocarnos, sin ánimo de querer ser romántico, dándome igual, que o que nós ou que moitos consideramos imperfeccións humanas son precisamente a esencia que nos define. E por eso temos que loitar contra esa intención e esa loita que se oculta detrás da competitividade de disfrazar da consecución do humano perfecto. O humano perfecto non sería humano. Remato xa. Eu creo que cando a cuestión moitas veces nese debate simplista que fai a dereita sobre, claro, que vos estades en contra das novas tecnoloxías, pero cando estás enfermo queres que che fagan un TAC, non? Entonces, ese reduccionismo tan absurdo é fácil de responder. Eu cito e agradezco a mención de Bichu Han, porque ele dice que o problema non é si lemos ou non lemos un e-book. O problema é si o e-book nos lea a nós. E aí está, que eu creo, cando decía a Alfredo, o punto clave entre si as ferramentas tecnolóxicas van a ser emancipadoras do ser humano ou nos van a esclavizar. E a resposta a día de hoxe sobre si o e-book nos lea a nós ou nós lemos o e-book, creo que todos temos moi claro de que calé. Cando nós utilizamos un dispositivo como Facebook, os meus alumnos me dicen, profe, mira que aplicación máis chula, é gratis. E eu sempre les digo, cando unha aplicación é gratuita, sospeita. Non, ti eres, claro, ti eres o produto. Ti eres o produto. Nesta sociedade da Big Data, o que nós somos é o produto. O que nós facemos é o que venden. O que nós somos é o que venden. Non? E é aí onde nós temos que estar vixiante. E é a verdade que a día de hoxe a esquerda, e perdoade que insista, penso que non está armada o suficientemente no seu discurso e nos seus actos, na súa coherencia con respecto a este problema, porque asumimos o discurso de aqueles contra os que en teoría loitamos, e ese o gran problema. Creo que do debate que sobre estas ideas fagamos vai estar a clave da cuestión, e por eso é bon que tome esa palabra, por favor. Se tedes algunha pregunta, pois gustosamente Francisco vai facer unha viaxe, gustosamente responderemos. Como dixedes, é un tema complexo e dá para moito. Sí, pois vamos a ver. Eu hoxe vi un debuxo que ven ten que relación con isto. Miraba, súmame en frente de un robot. O robot abría a cabeza e sacaba como unha tablet de dentro. E o home abría a cabeza e sacaba o cerebro e intercambiaban as cousas. Dijo, bueno, e o debuxo está a pleno. Deben de ter contacto con humorista porque no, está claro, no, é unha imaxe a caída. O sea, bueno, pero vina hoxe, o sea. Sí, sí, pues mira, coincidencia ou non, e ves a unha charla que fala de estas consecuencias, ¿no? E como dicimos todos, é dicir, son consecuencias que
comezamos a ver, ¿no? Sobre todo os que somos docentes, bueno, tres somos docentes, cuatro, Francisco San Pedro, bueno, está xubilado, goza de un descanso merecido. Que non tenemos. Que vemos as consecuencias. Moncho traballa con nenos pequenos e Alfredo e eu máis con adolescentes, pero e de feito, cando converso con Moncho, vemos a progresión, porque o que vexo nos meus alumnos xa se está anticipando no que ele comenta sobre competitividade, sobre aqueles aspectos que falábamos na viaxe, e dicir, e é perigoso, é dicir, efectivamente, intercambiamos os nosos cerebros cunha máquina, pero hai moi, é dicir, o tema é moi complexo en todas as dimensións, é dicir, nos tratamos simplemente en catro eidos, pero, como dicía, o da saúde mental, que un pouco tocamos nestes aspectos así algo, será incorporar, ¿no? Porque precisamente cando se destapa e quitamos o noso cerebro, no fondo que estamos entregando precisamente a nosa saúde mental a toda esta estrutura que nos devora, ¿no? O tempo, é dicir, e sobre todo, non só o tempo, sino cando estamos diante do ordenador en casa e que pasamos 4, 5 horas, 6 horas, é un tempo perdido, é dicir, eu considero así, porque é un tempo, é dicir, si corresponde a algo efectivo, técnico, práctico, de que, bueno, pues teño que realizar algo, unha tarefa inmediata, sí, pero estar 6 horas é un tempo perdido que nos impide, pois, crear, nos impide relacionarnos, nos impide militar, impídenos loitar contra o sistema, impídenos estar na rúa, porque claro, si estamos 6 horas, pois lóxicamente non queda máis tempo. E por iso a metáfora dos cerebros que se intercambia tablet polo meu cerebro é que é así, é dicir, no fondo que o vídeo aquí éramos números, o documento nacional de identidade que mencionaba en China son números, porque formaremos parte dunha estadística. Os empresarios ou en determinados tribunais de oposición onde se fai unha entrevista teñen en conta todo o que sucede nos perfis de redes sociais. Ostras, pois eu non teño Facebook, a ver que fajo, joder. Millor, casi millor. Teño WhatsApp, pero Facebook non. Pero, pero casi millor, Pero o control, bueno, que todo o mundo temos experiencia práctica. Eu tampouco, bueno, sí, teño Facebook, pero non o uso. Si alguén busca a miña amizade en Facebook, atoparás unha página medio morta. Pero, o sea, compras un billete de avión a Nantes, hai unha semana, dúas semanas, tres semanas, non sei cando foi. Nantes está esperándote. Si fuches a Nantes, pode ser que queras ir a non sei que. Compras un libro por internet, e en vez de vir a librería, e inmediatamente comeza a aparecerte. Quen comprou este libro tamén comprou este. O sea, é un control absoluto da nosa vida sin nos realmente ceder en ningún momento ese control a ninguén. O sea, teóricamente tería que ser algo privado, ¿no? E, sin embargo, somos un producto, estamos controlados como un producto, etcétera, etcétera, etcétera. Os bancos teñenlo clarísimo. Sí, sí, teñenche xa un producto específico. Ti vas ali, a ver, ti eres conservador, pois te van a prender produtos conservadores. É terrible. Pero mira, no, pero é que ainda, o sea, o rollo é, isto dicíamos xa hai un par de anos, de feito, recordo que usei hai un par de anos, dicíame un tipo dunha sucursal en Ordes, onde dou clases, dicía, non, é que agora, si o mellor que podes facer para montar un negocio, virme a preguntar a min, e eu digo, che, quen entra aquí, que fai aquí, que busca aquí, que cosas vai a comprar aquí, porque eu teño todo controlado por todas as actividades económicas que se fan na miña rúa e nas rúas de Ordes. Entón, eu vou xa dar a información toda das persoas.
cuestión. Entón, ¿no? Estamos sometidos. Non sei se mirachedes publicidade de Abanca, dunha app para o comercio que fai esa inteligencia artificial que falabades antes, cos hábitos de compra e de uso de tarxeta de todos os clientes. Entón, claro, o sea, brutal. Non somos cookies de internet. Sí, sí, nada, claro, cosa, nada, comparado. Non somos o produto. Que Amazon se propoña mirachedes estas cousas. Vale. Claro. Sí, porque sí. Eso que teño unha ferramenta real, porque Amazon podo mirar, compraré ou non. Pero que gasto con miña tarxeta no banco, vamos, lo sabe. Sí, sí, sí. Sí, efectivamente. E onde e cando? E onde e cando? Ahora, ¿eh? ¿Sabes? Mira, ahora, que un detalle que parece increíble, sí, perdona. Bueno, esta semana, a miña filla, que é así de genial, foi a sacar 30 euros da banca. Sacou os 30 euros, a la deixou e marchou. O sea, a ver, o normal é perdín os 30 euros. O normal, o sea, eu hai 30 anos sería o que pensaría. Bueno, incluso pensei cando yo dixe, bueno, neniña, xa perdiste os 30 euros. Iso por andar nas berzas. Isto foi pola tarde. Pola tarde, estaba a sucursal pechada. O sea, non pudo volver, non sei, que a mes cando se deu conta xa estaba chegando a casa. Chamaron a da sucursal da banca pola mañá ás 9 dicindolle onte ás 7:30, 8 da tarde sacaches 30 euros, quedaronche aquí. Trouxos un señor de Gadis que entrou detrás da ti e sonos aquí. O sea, controlados. Estamos máis que controlados. Somos un produto da industria. Entón, que queremos facer? Ostras, entón, según iso, máis vale ser honrado, porque roubas, vamos, xa... A ver, eu non sei se foi mira, eu non sei se foi casualidade da cámara, de... O sea, no, mira, a pregunta que te quería facer, a ver, eu coñezo xente que ten fillos de 2 anos, se xuro que olín, e meterte o móvil na man. Que lle fa juego a eses pais? Os asesinos? Non, bueno, hai que informar, ás veces dan ganas de informar das consecuencias que pode ter, porque nun neno de 2 anos, eso sí que é malo, directamente malo. Ah, pero es que o que me dixeron uns, que eles van de liberales, pero ajárrate, porque eu entrei na súa casa e che xuro por Dios que ainda non me recuperei de impresión. O sea, se nota que a xente, oye, vende económicamente. Ela ten a carreira de biología, el non sei que, pero el gaña. Ten un piso enorme, viven, pero durmen todos na mesma habitación, supoño que para darlle de mamar a nena. E resulta que o nino, cando está maliño, llévete o móvil, e vas de liberal, e non quere mandalo á escola, porque na escola lavan o cerebro, entón por agora non escolariza. E llévete o móvil na mano. Eso dá pa moito, eso da escolarización na casa mismo, é outro perigo que hai por aí. Sí, non sei se é o debate, pero sí que é xa. Había ali atrás e despois aquí. Sí, eu queria comentar un aspecto tamén que está salindo estes días na prensa, non sei se aprobaron ou non no Congreso, non sei, que a nova lei electoral ou a nova que vai permitir facer analizar a cuestión ideolóxica das persoas, que vai permitir aos partidos os envíos. Eu non seguí moito o tema, non sei se estades ao tanto un poquinho. Pois é outro aspecto máis de analizar un pouco como tratan de mover a sociedade, non? Controlando todo aquilo que poida, non? Ese aspecto, non? Entón, é preocupante todo, non? Despois, no aspecto do, falamos, non? Que salimos aquí, salimos á rúa e nos siguen todos os pasos. Todas as cámaras que hai, tú vas daqui a Madrid e... Bueno, o mellor escapas cando vas no teu coche, non sei, pero como te metes nun metro, sales en tal sitio, é que te teñen desde Vigo a onde vai a calquer parte do mundo, tú te fa o seguimento, non? Bueno, esa é a historia toda, pero hai xente, e claro, despois metenlle a preocupación da seguridade á sociedade, non? Entón, claro, por a seguridade, tal. Entón, ao final, miramos como a sociedade controlada, totalmente ao marxen de cualquier perspectiva crítica, ao marxen de militar, ao marxen de tal. Eu vivo en Salceda, ¿no? Salceda, vivo na parroquia e vivo
bueno, pues se nace con un año, ¿no? Entonces tuve a tarde, pues mirando cómo nació un año, ¿no? Ves a realidad las cosas, ¿no? Pero a medio kilómetro está o boom urbanístico dos 80, 90, y pues toda, non os oriundos de Salceda, senón os oriundos daqui do entorno de Vigo, que era máis barato comprar en Salceda, e se foron a vir para Salceda. Entón, aquela sociedade organizas unha actividade, non ves nada. Ves na plaza pública, sentados tomando café, claro, está todo moi humanizado, non hai carros, non hai coches por ali e por tal, e os nenos xogando na plaza, ves? Chega a hora de ir para casa, se van para casa, a mañá levantarse ás 5 da mañá para estar ás 6 no polígono industrial, sea do Porreño, sea que aquí en Vigo, en Citroën, donde sea, e ao día seguinte. Entón, o concepto de clase tamén non arranca, ¿no? Porque é xente que está vinculada a un salario de merda, coa hipoteca, atender os problemas dos fillos, entón, o sistema, pois, pues, bueno, ali, con un goberno que hai ali, ¿no? Que se dice, pois, pues, bueno, que non é da dereita, pero reproduce todos os procesos da dereita. Tal de tranquilidade, moitos paseos polas veras dos ríos para poder pasear, e outras cousas, como que estamos falando aquí, pois pues, non salen, non aflora, ni se aportan desde esa institución, ¿no? Entón, é preocupante a situación, gravísima, porque as propias persoas ou as propias pues, institucións públicas controladas, digamos, gobernadas por casualidade, quizá, por persoas que están nun mundo máis preocupadas por estas situacións, despois non aplican política en ese sentido, ¿no? Entón, iso tamén é preocupante. A ver. E aí me preocupa eso que sale na lei esa dos matices ou aportacións. Non é que nos opinemos que non é bon que un neno de 2 anos este nunha pantalla. A Organización Mundial da Saúde dice que os nenos menores de 2 anos non deben mirar pantallas de ningún tipo, nin a televisión. Por unha cuestión de saúde física. Xa non solo digamos cognitiva. Eso está perfectamente estudiado, os efectos da exposición a pantallas en unos menores de 2 anos, desde por cuestións ópticas a por cuestións físicas. De que ano? Dous anos. Para, o sea, é unha aberración, digamos. Non, pero a uns que dice menores de 10... Que nenos menores de 2 anos non deben estar expostos a pantallas, de ningún tipo. Xa non solo aos móviles, que por suposto, non? E con respecto ao que ti dices, non é por defender... Polo que eu escoitei, tampouco... foi máis ben o contrario, limitar que os partidos, o sea, se incrementaron as sancións en que os partidos poideran utilizar fontes, digamos, das redes sociais para enviar publicidade institucional. Un pouco a rebufo do que se fixo en Francia. Iso foi o que eu escoitei. Máis ben... pero a cuestión non está aí. Porque nas campañas electorais americanas sucedeu que realmente a través do propio Facebook a xente se discriminaba en función da súa tendencia ideolóxica e lle chegaban novas ou contidos para reafirmar unha determinada tendencia de voto. Vale. E eso era instrumentalizado senón polos partidos e polos seus lobbies de intereses, que ao final son o mismo, e entonces é moi difícil evitalo. Está claro que desde a sede de un partido non se podería organizar, en teoría, unha trama dese tipo, pero na práctica se fai. O sesgo cognitivo. Ou alguén quere máis? Moitas gracias por dar a palabra. Eu cheguei tarde aquí porque tiña outro compromiso. Estaba pensando en seguir ou non, porque, xa viste, se cheguei ás 9 e pico. O pouco que escoitei, como que vim aquí, realmente me interesou moito, me gustou moito a vosa exposición, así que vos parabenizo, vos felicito. Non escoitei a Francisco, pero bueno, xa non tuve momento. Nos falamos con regularidade. A min este tema interesábame moito, tiña moito desexo de estar aquí. Temos, bueno, no meu ámbito onde eu me movo, ali en Moaña, temos compañeiros que traballan nesto, incluso teñen publicacións, etc., sobre o tema da tecnoloxía, da evolución das tecnoloxías no futuro, o impacto que iso vai ter na sociedade, e incluso no recorte de empregos, as profesións, o tema das profesións vai a cambiar dunha maneira brutal nos próximos anos, e é un elemento que vai a ser decisivo.
Es decir, para a xente que temos esa mentalidade transformadora que decía o compañero, penso que todos participaron da mesma idea, pois é un elemento fundamental. Non podemos estar aquí con análisis que decir que no fundamento valen, pero que non están actualizadas no concreto, na situación concreta que vivimos. Non me vou alargar. Simplemente, eu fui ata o ano pasado profesor de tecnoloxía. De tecnoloxía ou de tecnoloxías. E ao mesmo tempo, pois, teño unha querencia, por así decirlo, unha inercia humanista toda a miña vida, sempre, desde pequeno. Non sei por que cheguei aquí ao tema das tecnoloxías, pero a verdade é que estive aí casi 40 anos, 37 anos concretamente, dando tecnoloxías. E unha das cousas, a min, eu me identifiquei moito co que decía o compañeiro, porque decía que era profesor e tal, en fin, e falaba desta cuestión, do impacto da nova sociedade, dos nenos, na evolución dos nenos, do antídoto que debe de ser tamén a educación como elemento de transformación frente a iso. E a min é unha cuestión que conectei inmediatamente porque foi o meu cabalo de batalla toda a miña vida, en todos os sitios onde traballei no ensino, na aula ou nos departamentos, mesmo na dirección nas que estiven e tal, sempre foi o meu cabalo de batalla. E chegamos a un momento terrible, un momento decisivo, ademais. Esa especie de liberdade de cátedra da que falamos tanto está cuestionada agora dunha maneira terrible. Terrible. E nós vivímolo nos últimos anos. Eu nunca tantos conflitos tive como nos últimos 10 anos na miña vida de profesor. Nunca tantos conflitos tive. Desde a inxerencia da dirección, a inxerencia da inspección, a inxerencia dos pais, a inxerencia de tu Cristo, que nos fan imposible precisamente facer ese traballo que o compañero decía, seguindo, digamos, ese consello de Paulo Freire, ou esa enseñanza de Paulo Freire e de outros moitos pedagogos, non? Entón, esa a pregunta podría ser: e ti non tes problemas, porque ti és máis novo. Me imagino que debes de ter un mogollón de problemas. Ti, ao mellor, non das tecnoloxías. Non son mestre de primaria, claro, son titor. Pero é diferente. Se foras profesor de tecnoloxías, entón entrabas en colisión directa co teu currículo, digamos, co que tes que dar. Ainda que o sorteábamos con outras cousas. É dicir, hai os contidos transversais e despois nas distintas materias sempre podes meter historia, a historia de por onde ven todo isto e tal, e che da HP a poder debatir cos alumnos, etc. Pero, deixo aí, é un tema peliagudo. Neste momento hai uns controles, incluso os teus propios compañeros dentro dos centros, porque así está montado o asunto, que te impiden desenvolver a tua función como verdadeiro ensinante. Toda esa, perdón, solo por ilusións, tamén porque me apasiona, pero non quero ser pesado, todo ese universo das competencias clave, das reválidas, das probas externas, só xa chega á primaria. Un alumno en primaria ten reválidas en terceiro, ten reválidas en sexto, co cual te establece un criterio externo o que ti te tens que someter, a non ser que te queras arriesgar a que os teus alumnos fracasen nesas reválidas, non? E ademais estás obligado, por lei, a preparalos para eso, co cual si xa existe un control e unha directriz clara pola que tes que ir. Pero triste non é solo, e solo esa reflexión, de que ese control ou esa directividade veña por parte de institucións, ou sea, de instancias administrativas, senón que as propias familias, é moi curioso, che demandan, e como non lles faz exámenes? Pero sí, como, sí, sí. Pero eles necesitan estándares para medir e clasificar o seu propio fillo, ter criterios de éxito externos para poder clasificar o seu propio fillo de acordo a esos estándares. Claro, eso é outra forma de robotización. É que, non ten que ver, pero agora que o dixetes lembrei-me. É que, a ver, xa se me foi outra vez. Espera que o tiña notado, O que pasa que, perdón. Pois aproveito eu entón para decir, comentarlle algo aquí, con respecto ao control. Eu penso que hai que
temos unhas obrigas, pero depende a filosofía coa que dotes esa obriga. Dicir, eu penso que toda explicación pode ter unha filosofía positiva que conduza un pouco a ter un espírito crítico, cando menos co que facemos, co entorno, dicir, por exemplo, todo o mundo sabe o proxecto Avalar da Xunta de Galicia converteu nunha especie de apostolado digital dar clase, que parecía que se non usabas os ordenadores portátiles, os pequenos, eras un sacrílego. Bueno, realmente, ao final, moita xente pasou de usar os ordenadores portátiles porque entre que os desempolvabas e volvías a guardarlos, perdías pues, como 20 minutos de docencia, era un lío, os ordenadores deixaron de funcionar enseguida e tal. E todo ten que ver un pouco coa nosa praxe, a nosa praxe ten que ser crítica. Eu penso que aí onde o mellor podemos facer ben as cousas. E con isto acórdome que, bueno, con respecto, estou nun proxecto de memoria histórica, o que os rapaces e tal, entonces un dos docentes me decía, pero como vos metedes nun proxecto de memoria histórica? Non tedes medo a que os pais vos veñan enriba? Pois, home, medo non. É dicir, o que intentamos é precisamente facelo con un espírito crítico, formativo, informativo, sen intentar dicir os vosos pais son fascistas. Ninguén vai dicir eso. Ou son, non, é dicir, senón explicar. Outro día estivemos no cemiterio de Boixaca, aquí faleceron o día do golpe de Estado e nos tres anos posteriores faleceron 134 persoas fusiladas, esta é a pedra que as honra e tal, é dicir, explicación. Entón, eu penso que hai que perder o medo, sabemos que poden vir, pero tal. E supoño que Alfredo xa recuperaría a súa idea. Eu facía de enlace. Non é histórica, pero... Non, quería dicir que moitas veces a sociedade, e sobre todo a través dos usos tecnolóxicos, fainos exixir como consumidores e consumidoras. Conste que eu non estou atentando en contra da tecnoloxía, eu estou atentando en contra que o control da tecnoloxía este onde non debe de estar. Fainos usar, fainos ser exixentes como consumidores e consumidoras de produtos que están atentando contra nós mesmos como traballadores e traballadoras. Unha forma de, antes dicíamos, de somos un produto, estamos controlados, tecleamos que oían antes e xa se entera medio mundo, en fin. Bueno, e ademais, cando eu digo, non compro isto que me sai 5 euros máis barato, estou atentando contra a dignidade e integridade laboral dunha persoa que está sendo robotizada, automatizada e digitalizada para producir aquí os 5 euros máis barato. E eu teño as minhas contradiccións, que estou seguro de que isto é 5 euros máis barato. O sea, estou certo. Entón, e xa tal, creo que o futuro ten que pasar primeiro polo control da tecnoloxía por parte nosa, por parte do povo. E segundo, por tomar conciencia de que o que fixo posible que avanzásemos tanto, porque para min é avance, que avanzásemos tanto nos últimos 250 anos, o combustible que fixo, e nunca mellor dito, o combustible que fixo posible iso, esgótase. E se non se esgota, se o conseguimos por outros medios, cargándonos Amazonas, Antártida, o Ártico, facendo non sei tantas cousas, estragando montañas para sacar o xisto bituminoso, cargámonos o planeta. Co cal, creo que temos que tomar conciencia de que hai que botarlle o freno e porlle tornar ratos a orre. Mira, con respecto ao que decía dos profesores e como está a tecnoloxía, fun a unhas xornadas no Museo de Pontevedra e un dos que foi ali a falar
é un dos mellores fotógrafos de España, de tal, é tan bo que pode sacar unha fotografía perfecta dun petróglifo, vai echa unha cova, fotografía eche perfectamente, unha pintura rupestre e tal, todo perfecto. E ele dá clases, e cando ten que dar clases hai alumnos que ele quere empezar a fotografía desde o principio, coa cámara de tradicional, non, enseñarles a facer fotografía. Eles iso non o queren, queren a fotografía con maquinita e cartas último moderno e aprender a facer Photoshop, e o dice, e ele está completamente escandalizado, o sea, teñe comido o coco. Iso pasa, porque estamos, hai que loitar contra iso, é dicir... Pero podes facer moitas cousas moi bonitas, nas aulas e nos institutos, sí. Oye. Ya no se obliga. Ejemplos de cómo mostrar la realidad, porque la verdad es bueno, no sé, pero todo más nuevo a la manobra, ¿eh? Pero es que cuando acabé en historia, es que no miré, no sabía que era un equipo informático, ¿eh? Jamás vi una. Acabé en 87. Entonces, sabíamos que había adentro unas oficinas, unas máquinas, se daban allí hasta teclas que ya no eran máquinas de escribir, pero llegué a ver un ordenador con aquel WordPress que había controlado no sé qué, sí. Punto y catapón, pues con apenas era en el año 90. Llegué, ibas a preparar las noticias para botar la mano a redacción y tal, y vas manuscrito, o viña un paisano con una noticia manuscrita, preparaba, salí que aquel ordenador empezas a ver los rudimentos, ¿no? Pues mira, en un mundo que estamos en nada, ¿no? Entonces fue espectacular el cambio, ¿no? Entonces, una realidad de que nosos avós andaban con carro de bollo, ahora de vacas, os nenos hoxe é que é algo inconcebible, non saben o que é iso, ¿no? Claro. Sabe o que é iso, ¿no? Entonces, procesos sociales que loitaron moito por mellorar as condicións de vida do país, coñer que vida a migración, a sociedade organizada que había hasta 36, con tal pluralidade de asociacións que había, iso quedou todo nun monocolor negro durante 40 anos os que levamos, que non son fomos capaces. Por que? Porque ese espírito asociativo meteu tanto medo que na xente non é capaz de reconstruir todo ese mundo, non? Entón, a iniciativa de memoria histórica, nos levamos 30 anos, fixo ahora en Sobredo, non? Sí, sí, coñe. E 30 anos de reconstrucción de memoria, impresionante. Sí, e a xente, aí hai unha actividade moi bonita que é o actividade escolar, varios IES dali da zona, 3 ou 4, van cos nenos ali ao sitio, non? Fan unha actividade, sí. Van autobús e tal, e entonces ven esa, polo menos vai chegando, pero queda, iso expandir iso é moi complicado, porque topanse con atrancos de na, como vamos a ir con os niños, e o seguro, e se pasa algo, e tal, o sea, que batallas internas no claustro para poder conseguir manter esa actividade pues, viva, non? Así. E despois, unha cosa que me sorprende moito tamén é como o propio sistema, neste caso nos bancos que é o máis próximo, máis, o mellor, máis gráfico, como te obligan, como obligan aos propios traballadores a estar aí atados, a convertidos a cumplir obxectivos e despois tamén traballar contra o seu propio posto de traballo, garantía do posto de traballo. Tú vas a pagar un recibo, non, tiene que ir a la máquina. E vou sí. Contigo e te explico como sí. Se paga ali fora. Sí, sí, y tal. Sí. Y va. O sea, que canto, fai un tío ali no caixero inteligente ese, ¿no? Entón, claro, ao final, xa non fai falta o personal ali dentro. Ao final, con un que teñan un, dos catro ou cinco sí, sí. Que hai, ao caralho, no, o sistema está aí. Te vai a sobrar. Sí, pues, no, vemos aquí en vivo todos los días. Enlazando con. Mira. Enlazando con lo que decía, me parece muy interesante, porque. Do que falaches casi todos aquí, yo no estoy de acuerdo, por ejemplo, en el punto de que facemos pouca autocrítica de esquerda, porque, bueno, ao fío do que decías ti, somos nós os que mercamos online, somos nós os que incluso. É un concreto uso moi pouco online por ese motivo, pero certo que o banco te obriga e no traballo te obrigan, pero eu, por exemplo, traballo no mundo do deporte e no deporte ahora se está ponendo igual que antes nas escolas, non? Empezou antes nas escolas e a xente está encantada, os traballadores, sindicatos incluso, dirigentes sindicais, están encantados da vida
co asunto, eh? Que nos va a liberar, nos va a... Os clientes, por suposto, ahora se chaman che clientes, antes se chamaba usuario, a veces se nos escapan, e se chamamos xa clientes, personalmente, na cara. Entón, somos nós os que presuntamente, desde abaixo, nos deixamos deslumbrar pola tal. E penso que é un problema que a esquerda tuvo xa antes de caer o muro de Berlín, pola competitividade que se tuvo entre os dous lados, a costa da tecnoloxía, do uso da tecnoloxía, que non, nunca foi inocente o uso da tecnoloxía, menos nestes tempos. Entón, con respecto a eso, somos nós os que temos que atrexionar polo mango, non? É que... Os que podemos facer fronte, con loita individual e loita colectiva, e este é unha forma de loitar sobre eso. E por último, bueno, eu son pedagoga, non é certo, pero durante todos os meus tempos eu adoraba a Paulo Freire, sigo adorando, gostou moito de toda a intervención, por iso, pero no que falábamos antes de que se dixo por aí de que, bueno, os nenos os escolarizan, que logo os meten con un móvil con 2 anos, bueno, hai quen fa iso. Eu coñezo xente que desescolariza os nenos, en concreto unha rapaz en Ferrol, e ten problemas xudiciais ahora mismo, co cativo, por ese motivo, porque o obrigan a escolarizado, e bueno, é un chaval que é unha xoia, que poucas escolas cultivan esa persoa, xa un adolescente ahora mismo, está abocado a escolarizarse de novo. Eu tampouco, nos primeiros tempos de tecnoloxía nos anos 80, eu cría, acreditaba moito na escola. Eu pensaba que a escola era un elemento igualitario, non? De igualar as persoas, era o único lugar onde igualamos as persoas. Ahora non o creo, actualmente non o creo. Eu xa son máis partidaria da desescolarización, porque xa deixei de creer en que os profesores poidades realmente facer nada dentro dese monstro que se chama escola. Penso, actualmente, a mellor cambio mañá, pero desde fora, eu nunca exercín, desde fora, non penso que teñamos capacidade, porque o poder das corporacións, xa non dos estados, que son simplemente sumisos ás corporacións, é arredar, como nos tempos dos anos 80, arredar aos profesorado que poda ser un pouco díscolo ou disidente, e se atreva a renunciar ao digital, ou utilizo o digital, para cuestionarse todas estas cousas que acabades de cuestionar vos aquí. De todas formas, eu penso que temos, e eu creo firmemente, nunha escola pública, realmente pública, laica, liberadora, emancipadora, é dicir, sabémolo, e somos firmes defensores disso. Estamos nesa batalla, precisamente. E con respecto ao que decías, no, que a esquerda, efectivamente, dicir, unha das cousas que envolve a todo o que é, dicir, hoxe en día as organizacións de esquerda están intentando batallar contra o capitalismo, entre comillas, batallar coas súas mesmas ferramentas. É dicir, están caendo na utilización única e exclusiva dos procesos competitivos, da comunicación a todo momento. Están usando as mesmas ferramentas. E de feito, a esquerda podemos dicir, o posmodernismo foi unha ferramenta de poñer en dúbida que existise a verdade. Hoxe en día, a dereita deulle a volta, colleu iso e colleu a posverdade, non? A posverdade podemos dicir que é o triunfo da extrema dereita, de Brexit, de Trump, de... E hoxe en día estamos aí por culpa, temos a nosa responsabilidade, que foi crer nese canto de sereas de que a digitalización ia ser algo liberador, como mencionabas na túa intervención. Pero eu digo, non estamos aquí porque acreditamos na loita e queremos evidentemente loitar contra este sistema opresor. Eu cando entro nunha aula os miro e digo, por aí fora hai un sistema que nos oprime, aquí dentro tamén, pero vamos intentar dar as ferramentas críticas para que polo menos cada un de vos, cada unha de vos, poda decidir despois, pero cunhas ferramentas, é dicir, dar as ferramentas críticas para construir o pensamento, para saber cales son as formas de relacións humanas que houve, que hai, para ser respetuosos, é dicir, un pouco todo o engranaxe que nos permita avanzar. Eu non a min gustame dicir, cando se falábamos da integración, tens que contar ese exemplo, o teu, dos teus nenos. Dicir, houve un libro que foi moi criticado, A trampa da diversidade, de Bernabé. A min ese libro encantoume, porque
culpaba a esquerda de certas cosas, dicir, que sucede hoxendía? E eu só vexo nas miñas aulas, todos os pais e as nais queren que o seu fillo sexa diferente. Altas capacidades, que si ten TDAH, que si ten Asperger, que si... E queren que os tratemos de forma diferente, non queren unha aula integradora, unha educación integradora. Eu loito pola inclusión, unha educación inclusiva, integradora, inclusiva, onde as diferenzas sexan reducidas porque buscamos un ben común. E non, os pais e as nais véñenme con que é diferente. É dicir, úsase a diferencia como marca, como é diferente. Non, quero unha educación diferenciada. Eso é un erro final. E estamos nesa batalla tamén, na trampa da diversidade entendida como entende Bernabé, que foi algo moi criticado porque nos daballe lavazadas a certa esquerda e que se sentiu tal. É como que dixo Francisco San Pedro, hoxendía ás veces parece que falar mal de China, do comunismo de China, comunismo, por favor, é dicir, hai un capitalismo brutal, de acumulación brutal, África, a tarta de África repártese entre Occidente e o capitalismo chinés, a súa maneira, pero repártese. É dicir, e creo que ás veces non, dices, se dis iso, eres un herexe, es un esquirol ou es unha mala persona, non? E eu penso que aí está, é dicir, non podemos abandonar o espírito crítico, pesa que lle pese, e temos que dicilo, facer pedagogía, ás veces toparémonos con uns pais que nos digan, ocúpate dos teus asuntos, pero outros ao mellor digan, bueno, a mellor ten razón, e ao mellor nos pasamos dándolle un móvil a este neno que non ten ni 2 anos, non? É dicir, bueno, é complexo, todo isto que estamos dicindo é moi complexo, e ás veces parece que só se actúa cando nos din que aquí chega de función, non? Seguramente cando fagamos a próxima mesa e veña unha persoa que nos fale de saúde mental, acojona todo Dios e dígame, cago en tal, aquí hai que cambiar o chipo, senón isto non vai ben. Ás veces actuamos así, cando nos levan o límite, non? Parece que... Pero xa está pasando, xa hai pais que levan os seus fillos e fillas porque pasa 5 horas na habitación, non sai da habitación. Claro, antes era para que estivera calado, pero agora que? Xa non se socializa, non sai á rúa, etc. Non? Entón, pasamos a outro extremo e hai que reconducir, costa moito. Mira, eu vexo tamén outra cousa, que cando eu era nena, como todas as crías da miña escola, todas tiñamos que ir á casa dos avós a axudar, tarde de comer as galiñas e non sei cantas cousas máis. Agora vexo os nenos que, vamos, os avós, non sei se terán galiñas, pero os nenos non fan nada disso, Os nenos coa tablet, co móvil, e do campo non saben absolutamente nada, e tiñen señores un carro das vacas e debe creer que son obra dos marcianos. Sí, en Madrid levan os nenos a ver galiñas. En Madrid, as excursións elevan os nenos pequenos a ver galiñas, porque non saben o que son as galiñas, de onde veñen os ovos. Creen que é o Mercadona. A ver, unha maestra de mandou os nenos a buxar pitos e debuxaban os asados. E iso moi grave. Sí, non concebían outra forma de todos igual. Non te rías, el día se está chorando. Bueno, non sei, non quixera, claro, eu finalmente rematar, agradecervos isto, o debate, agradecer o reto que lanzáramos hai uns par de anos os compañeros da mesa. Falta a compañeira Oxe, que o lamenta moito, escribíame desde Coruña do acto e di, isto é un desastre, porque as ondas digitais non solucionan os problemas políticos moitas veces, senón os aceleran. E nada, agradecer de verdad o debate, as vosas preguntas e as vosas inquedanzas, e de verdad, de novo, cartabón a esta librería por permitirnos vir aquí a Vigo desde o norte bárbaro, e moitas grazas. O norte non é bárbaro.